Vamos a próxima peza que tragaremos, que non podo deixar de decirlo porque é unha peza moi antigua, unha peza, se supón que polo menos a música ou a letra fixos en Toledo fai uns 900 anos. Señor, o ilustrísimo, bueno, non sei como lle chama, Rei Alfonso X, sabio, tiña ali unha fábrica de música. Tiña en Toledo unha fábrica de música, de libros, de literatura, incluso de magia negra, pero eso non se sabe. Facía, pois, unha xente que tiña empleada, pois, unha pila de músicas, de letras, en honor a la Virgen todas. Dúas delas, pois, vamos a tocadas agora, por favor. Poñámonos piados.
Moitas gracias, estupendo berro de ánimo aí. Gracias a todos. Esperemos que se vos fixera corto programa non pensedes na televisión, sempre estamos pensando na televisión. Programa Lista de Pezas. Bueno, a nós se nos fixo intenso, gracias a vos. E vamos tocar a peza da lista programa, que un momento estou aquí máis alto e a mí non se me contradice, eu son como o cura. Moitas gracias, sodes moi amables. Tocaremos entonces, para despedirnos, unha muñeira chamada Fariñenta. Exactamente, moi adecuada para ese rima. Nada, moitas gracias, e bailo. Lembrade que ali están castigadas, ali, Maribel, en un lugar onde se pode adquirir un disco onde están estas pezas e algunha máis que non tocamos hoxe. Nada máis, aí vai.